deciros que mañán empeza todo. Cando visito moitas empresas por Galicia e vexo que moita xente nova, pois que foi egresada hai 2 ou 3 anos e outros que leva máis tempo. Me din, presidente, eu estudiei na Escola de Enxeñería Industrial de Vigo e me foi ben e o que aprendín, como decía Pachi Reigoso, que, por certo, quero agradecerlle efectivamente nun dos seus últimos actos todo o traballo que fixo coa Xunta de Galicia por prestixiar as nosas universidades e porque estedes aquí, decía que moitos alumnos din que todo o que aprenderon, despois nesa vida real, nese traballo que tanto medo dá ao principio e despois simplemente respeto, cando te das conta de que o que estudiaches, a túa formación está valendo para ir solventando problemas e para ir avanzando, mo din con moito orgullo. E tamén moitos empresarios, grandes e pequenos, que o que nos din é que cantos máis enxeñeiros e enxeñeiras poidan dispor, canto máis podan contratar, millor. Din, presidente, necesitamos enxeñeiros e enxeñeiras. Esa Galicia que mantén un nivel de emprego industrial, un nivel de emprego tecnológico, un nivel de perspectivas enorme. Todas esas empresas que están en Galicia, moi importantes, crecendo, medrando, nun mundo tan competitivo que podían estar en outros lugares e queren seguir aquí. E aquí, en Vigo, temos magníficos exemplos, ampliándose. Esas empresas que están viñendo, esas noticias que estamos recibindo últimamente de empresas que se instalan por primeira vez en Europa e que queren poñerse aquí para medrar desde aquí, veñen por moitas razóns. Pero unha das fundamentais é porque saben que aquí teñen o que máis necesitan, que é xente formada para traballar e para facelas medrar. Toda esa confianza, todo ese traballo, toda esa potencia sale de aquí, do que está aquí diante. E, polo tanto, ese é o noso futuro. Ese é o que nos vai facer seguir medrando, aproveitando oportunidades e conseguindo que moitísimas cousas que antes eran impensables agora son perfectamente posibles aquí en Galicia. Por lo tanto, moitísimas gracias de verdade por este esforzo, moitísima sorte. Esa Galicia calidade que queremos facer entre todos está basicamente aquí. Está nas vosas mans e eu quero agradecelo en nome de toda Galicia. Non quero dar ningún consello tampouco, se me permitides nada máis, é que aproveitedes esta noite empeza todo e a partir de agora o resto dos días da vosa vida que seguro que será de moitísimo éxito. Moitísimas gracias, a traballar, enhoraboa, gracias.